Dende o ano 2008, a situación económica da maioría da poboación, pero tamén a social, non fixo máis que agravarse. Neste contexto, ese estado do benestar que algúns se empeñan en poñer como primeira causa do déficit público é neste momento o principal obxectivo dos recortes ultraliberais do Partido Socialista e do Partido Popular. E digo ben, digo tamén do Partido Popular, porque en Galiza, despois de 2 anos e medio da Xunta de Feijó, sabemos moi ben de que estamos a falar. Dos campións, precisamente, xa que presumen de ser campións, dos campións dos maiores tixeiretazos nos servizos sociais básicos e, polo tanto, dos campións do incremento desorbitado das desigualdades sociais. E, dende logo, se para alguén é absolutamente vital a defensa dos servizos sociais sempre, pero nestes tempos de crise moito máis, é para nós, para as mulleres. Non é casual que Galiza sexa un dos territorios de toda a Unión Europea con menos tasas de natalidade. Nin tampouco é casual nin fortuito que Galiza sexa un dos territorios da Unión Europea donde hai maior índice de persoas, o maior porcentaxe de xente maior de 65 anos. Entre outras causas, é froito de políticas que nunca quixeron promover a conciliación da vida laboral e familiar. Un país como o noso debera ser campeón, aquí sí, debera ser campeón, en creación, por exemplo, de escolas infantís públicas, de centros de día ou da extensión de comedores escolares. E, sin embargo, estamos á cola da Unión Europea. O fomento da corresponsabilidade, a flexibilización dos horarios laborais e da ampliación dos permisos paternos para o coidado compartido dos fillos sigue sendo unha quimera que coa crise desapareceu definitivamente da axenda política. Pois ben, neste ciclo económico terrível que nos tocou vivir, somos nós, o BNG, outra vez máis quen propón a política social máis revolucionaria, no máis amplo sentido da palabra. A defensa a ultranza do carácter público dos servizos sociais, a plena aplicación da lei de dependencia, a mellora das pensións contributivas e das pensións non contributivas, a protección ao desemprego, a erradicación definitiva da fenda salarial entre mulleres e homes, o financiamento suficiente da sanidade pública. En definitiva, medidas que supoñan un compromiso real da mellora da situación da poboación en xeral e, polo tanto, tamén das mulleres. Moitas gracias, bo día.